Tras a constitución no mes de xuño da Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, o Concello da Pobra celebraba esta mañá unha xunta local de seguridade extraordinaria para a adhesión da Policía Local ao sistema Bioxen, co fin de protexer as vítimas de violencia de xénero. Un sistema que, como ben saben, permitirá a Policía Local dispoñer de maior información, sobre todo dos casos activos de violencia machista no municipio, en consecuencia, asumir o seguimento e control de algúns deses casos, especialmente daqueles que son considerados como casos de nivel cun risco baixo ou ben non apreciado, posto que xa é a Garda Civil a que ten encomendada a vixianza e o seguimento daquelas víctimas que teñen un maior risco. Durante a sesión abordouse tamén o operativo especial de seguridade previsto de cara ás festas do Nazareno, no que colaboran efectivos de diferentes corpos. Imos solicitar tamén a colaboración da Axencia Galega de Emerxencias para que nos deixen os seus medios, como pode ser o posto de mando avanzado e as súas videocámaras. Imos contar cunha coordinación o día do Nazareno, unha moi boa coordinación entre os diferentes medios. Tamén se analizaron os recentes episodios violentos acontecidos nas festas dos Pincheiros, co fin de previr ou minimizar o risco de que se repitan liortas multitudinarias como a dos sanjuerguines. Trataremos tamén en rogos e preguntas os episodios que hubo nos anteriores festexos nas festas dos Pincheiros, no que son os sanjuerguines conocidos aquí, episodios violentos que se deron. Queremos analizalo aquí un pouco e ver como podemos prevelos de cara a outros eventos que entrañan certo risco, ainda que sabemos que é algo habitual, difícil de evitar, por desgracia, que se dá en moitos concellos, pero queremos revisarlo igualmente e ver que se pode facer para frenar esa tendencia ás pelexas, aos enfrentamentos violentos cando son momentos para o festexo e para pasalo ben. Coa adhesión da Pobra xa son 16 os concellos da provincia que forman parte do sistema Bioxen. A subdelegada fixo un chamamento ao resto de municipios coruñeses para sumarse a esta rede.